Mandeite a chamar porque é o caseiro que máis tempo leva con nós. Hai que actualizar as rendas. Soben un 10%. Señor, non nos pode facer isto. Eu penso que sí. De quen son as terras? Non dan para pagar esta renda. Son as novas condicións. Innegociables. Agradecede, Yoloba. Yoloba, quen ten que ver con nós? Que isto é para compensar o que roubou. Se os señores perdemos, os labregos tamén perdedes. Estas son as novas normas. Asina. Teño que consultalo. ¿Consultalo? ¿Con quién? Eu non asino nada sen consultar. Estás no teu dereito. Pero eu non consinto que os meus amigos desconfíen de min. A suba será dun 20%. E como sigas así, igual tedes que buscar outra casa na que servir.